Señoras e señores, moi boas noites. É un placer para a Orquesta Europa estar aquí facendo música. Todos somos máis ou menos hai profesionales, aínda menos profesionales, pero nós hoxe queremos dedicar os temas que vamos a facer a un compañeiro fallecido este ano, que é o amigo Prol, que tocaba o saxo con nós, en fin, desinteresadamente, como sempre, e queremos facer, como non, un recordo moi importante para el. Así que, señoras e señores, este primer tema que vamos a facer vai para el, e para un gran amigo do Grove que está en Montecelo tamén internado. Este Grove debe de andar as cousas mal porque estamos todos medio escarallados. Que vos iba a dicir? Vamos a cantar. Vamos a facer un tema que dice o vello e o sapo. Da aldea lonxana fumegan as tellas, de tardos petoudos vai póndose o sol, retornan pros eidos coa noite as ovellas, triscando nas beiras do céspede mol. Un vello arrimado nun pau de sanguiño, o monte atravesa de cara ao pinar, vai canso unha pedra tumbou no camiño, e nela sentouse pra fogos tomar. Ai, dixo que triste eu estou, e o sapo que oía me puxo tro, tro. As ánimas tocan tal noite como esta, teimouse matar a morrer unha muller. Ardeu unha xugada na corte a besta, na terra semente botouse a perder. En tiempos trabucos, banderos e hortas, que pouco mundo vento a pedir. Mais cando non tocou, pechadas as portas, os cansan a ela e fanme fuxir. Canta, sapo, canta, ti eu somos dous, e o sapo choroso canta, tra, tra. Soliños estamos entrambos na terra, mais nela un burato ti alcontras el non, a ti non te morden os ventos da serra, e a miñas entrañas e os osos me roen. Ti nado nos montes esperas, de cote cantando teu término ver, eu nado entre os homes, dormindo entre as feras, e a morte non acho se quero morrer. Xa tocan receos que dicen que hai Dios, el reza e o sabe. Canta, tra, tra. A noite pechada e o raio da lúa, Nas lívidas nubes comeza a brillar, o risco que dolle nos árbores brúa, escoita silvencios o lobo brar. O pobre do vello cos anos cansado ergueuse da pedra o pau recadou, mirou para os ceos o puño pechado e cara aos toutales rosmando marchou. Os ollos perdidos na oscura extensión, o sapo quedou ca, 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 ca. Muchísimas gracias. Distinto totalmente. Ahora é unha marcha. O amigo Marcelo vai a facer un tema moi importante de Miguel Ríos. Compañero. Gracias.